En Ponteareas temos un problema e debemos falar del. Hoxe, con máis de 20.000 habitantes, somos a poboación con maior índice de pobreza en Galicia. Ao longo dos anos, distintas administracións municipais do PP, BNG, ACI, PSOE non abordaron seriamente este problema. Según o censo de 2021, o 24% dos habitantes están en risco de pobreza e o 14% en risco de pobreza material severa, situándonos como a localidade con máis persoas en risco de pobreza no país. As risgas Renta de Inclusión Social de Galicia son un indicador de pobreza extrema en Galicia. Proporcionan recursos económicos para a subsistencia a persoas en ingresos. Ponteareas é notablemente o municipio de máis de 20.000 habitantes con maior porcentaxe de beneficiarios deste programa. Ponteareas en Común busca reflexión colectiva para entender e enfrontar estas problemáticas, mentres que o goberno actual do PP, a CIP e Independientes de Ponteareas de Navacastro vende a aprobar recortes nos orzamentos para combater a pobreza. Continuando a tendencia do anterior goberno BNG-PSOE. Pero que é que un veciño ou veciña este baixo o umbral da pobreza? Pois que ela ou os seus fillos non poida ter unha comida de carne, polo ou peixe polo menos cada 2 días. Non pode ter conexión a internet, non pode mudar a roupa estragada, non pode permitirse dispor dun automóbil, non pode manter a vivenda cunha temperatura adecuada, entre moitos outros. Esta problemática está a afectar a clase traballadora de Ponteareas directa e indirectamente. As desigualdades económicas e o acceso limitado aos dereitos básicos tenden a empeorar sen unha acción rápida e contundente. Ponteareas en Común propón as seguintes medidas mínimas e urxentes. Incrementar no necesario tanto o número de persoal dos servicios sociais como os perfis profesionais. Incrementar e executar o orzamento municipal de servicios sociais para garantir o cumprimento de necesidades básicas de toda a cidadanía de Ponteareas. Crear unha cociña municipal de xestión pública que dé servizo a un comedor social, ao SAF e os comedores escolares para contribuir a unha dieta completa. Mellorar o regulamento de axudas de emerxencia social para adecualo ás necesidades reais. Garantir que a lista de agarda para atención nos servicios sociais non exceda as 48 horas. Creación dun programa integral para eliminar o senfogarismo, que ademais da vivenda inclúa todos os aspectos para a inclusión social das persoas.